A vida campestre non só é estar nunha tumbona tomando un refresco. Tamén é o sacrificio do artista nos traballos do campo. En que estará pensando para evadirse? No ritmo da poesía? No tai chi? Na fecundación in vitro? A auga non é a vida que vai a dar o mar do morrer. A auga é H2O con moitos microorganismos se non é destilada. Tonto! Tonto non, medio listo. Xa me gustaría ser medio inteligente. Camiñante máis, non era por soberbia, era a realidade de todos os humanos. Teño neuronas, moitas neuronas. Pero se todos temos millóns delas. Xa, pero por iso cho digo. En definitiva, queríamos que todo fora máis sinxelo, pero iso non nos estaría volvendo máis gelipollas? Somos sociais por natureza. Teño unha imaginación desbordante. Non hai mundos paralelos. Somos un. Non hai mundos paralelos. Somos un. Non é posible un imperativo que mande en sentido estricto facer o que nos faga felices. Porque a felicidade non é un ideal da razón, senón da imaginación. Fresca rosa de ser collida a encantadora, cando inda tímida súa testa asoma, quase escondida na verde roupa,
non dice nada por vergonzosa. Mas cando apenas mostra súas follas, está dicindo agora, agora. Cando ceibando todas súas follas, desnudo o seo mostra orgullosa. Chégase tarde a calquer hora, porque os ventetes que a namoran salle rouban o seu doce aroma. Mas cando apenas mostra súas follas, está dicindo agora, agora. Esta é a anatomía interna dun escorpión. Isto vermello é o corazón. O corazón vai por todo o corpo e remata no veleno. A nosa relación está se enfriando. Por que? Por que? Por que non me contestas? Por que non me contestas? Vaya merda botan últimamente na televisión. Un céntimo, 5 céntimos, 20 céntimos, 1 euro. Que fas pensando en cousiñas? Se pensas en algo, pensa en grande. Estás me retando. A ver se vou atracar un banco. Un banco ben grande. Iso xa está pasado de moda. Agora lévase a atracar librerías, pero non as que todos pensan, a do Escorial, a de Lisboa ou a de Roma. Hai libros super interesantes nas librerías do teu barrio, libros que ninguén fai caso. Isto faime pensar que vivimos nun mundo subterráneo. Vou de compras o Eroski a por feixoas. Mais alá é un negocio. Queda en casa. Queda en casa. Queda en casa. Pon a máscara. Pon a máscara. Pon a máscara. A mí non te me rebrotes, eh? Non te me rebrotes. Maio longo, todo coberto de rosas. Maio longo, para algunos telas de morte, para otros telas de bodas. Vas a facer o que eu che diga, pero se estou só. Son un. Crees estar nunha meditación profunda,
a punto de alcanzar o sentido da vida, cando de repente irrompe unha caricatura. Que fixen, pobre limón. Hola. Non me interesa. Non! O máis importante. Ti tes que quererte a ti mesmo sobre todas as cousas. Se axudas a alguén, e iso faiche ben, axúdao. Ti quérete a ti mesmo querendo os demais. Se ves que a natureza ten algo sobrenatural, ama a natureza, porque ela vaiche agradecer todo o que fagas por ela. Se ti estás ben, eu estou ben. Sentido. Non é tan necesario que todo teña un sentido. Aquí temos un glóbulo vermello. Iso quer decir que estou nun corpo moito máis grande que eu. Respecto. Ninguén merece respecto. Todos merecen respecto. Todos os que teñen honor piden respecto. Eu dou respecto. Non dou respecto. Respectivamente respectando o respecto. Sí, señor. A unha pedra non lle importa nada o respecto. Vaya onde vaya, os pasos conducen a entrar ou sair, Vaya onde vaya, os pasos conducen a entrar ou sair. As escaleiras están feitas para outros. Sentir ou non sentir ven sendo o mesmo, a memoria de ter feito. Se detes o tempo, só o detes para ti. Os pés perden peno ascenso o silencio. Dentro un voo e do outro lado o outro espera esperto. Mentres respires es do vento. O vento que acariña a túa forma un día de inverno.
Unha vida sen soños é como un soño sen vida. Cariño, quedamos a 12:30. Ay, non, que estamos en toque de queda. Vale, pois en canto cambio o tema me das un toque. Bicos. Thank you.
sin aburrimiento. Elijo lo alto, pisa historia. Ah.